O camiño tamén comeza aquí, en Santiago de Compostela. Ames representa a perfecta sintonía entre a modernidade e a tradición. Anímate a cruzar pontes para facer un novo camiño. Negreira é a porta ao fin do mundo, a través dun dos povos máis bonitos de España, a Ponte Maceira. Santa Comba, unha encrucillada de camiños que ofrece tradición e sabores auténticos. Mazaricos é verde, gandeiría, deslumbra pola súa beleza natural e é un refuxio tanto para a calma como para a aventura. Dumbría, onde se bifurca o camiño cos ecos da lenda do Wagner. É a primeira venta ao mar do Camiño de Santiago a Fisterra e Muxía, que combina mar e terra nos seus mercados de tradición e frescura, onde a vida local florece. Corcobión, co seu encanto medieval, as súas rúas empedradas e o seu casco histórico trasládanos ao pasado nun auténtico entorno mariñeiro. Muxía recibe aos seus peregrinos polas súas praias, donde a lenda do santuario e as pedras da barca inspiran o camiño. Fisterra, a fin do mundo, é un lugar de renovación, onde o mar abraza os soños das peregrinas e dos peregrinos. Benvidos e benvidas ao Camiño de Santiago, a Fisterra e Muxía, o camiño que remata no mar.